Benvidos a todos, moitísimas gracias por acompañar este novo webinar de axudas do IGAPE á transformación digital. Simplemente quería recalcar os puntos máis importantes que ten a Oficina Económica de Galicia, o seu obxectivo, que é un centro de acollida ou un punto de acollida centralizado para todas as empresas, tanto galegas como aquelas que se queran implantar en Galicia, tanto para facilitar e agilizar a implantación como a posta en marcha, desenvolvemento das actividades empresariais en Galicia, tanto para todas as empresas como autónomos, emprendedores, PEMES, mediante nós os que hacemos prestación de servicios individualizados, información, atención e asesoramento persoal. Queremos ser un ponte que conecta as empresas galegas con a administración, en coordinación con outras administracións, como pode ser concellos, deputacións, outras administracións locais, un punto único de información, é dicir, un referente en Galicia para calquera empresa, adaptando os nosos servizos ás necesidades de todas elas. Somos un gran equipo de persoas centralizado e ubicado basicamente en Santiago de Compostela e varias persoas, como é o meu caso, que estou na Oficina Territorial de Coruña e outras persoas en Vigo. Ademais, contamos con máis de 90 profesionais que prestan servicios de asesoramento experto, especializado e de forma gratuita en diferentes ámbitos como pode ser enerxía, industria, innovación, xeral, competitividade, orientada a apoiar a proxectos individualizados. En conclusión, o obxectivo da Oficina Económica é posicionarse en Galicia como un destino atractivo e diferenciado para o investimento, atraer e facilitar a implantación de novas inversións na comunidade, seleccionar e captar os investimentos que complementen as cadenas de valor e favorecer o mantemento e ampliación dos investimentos xa existentes. Os animamos a que visitedes na nosa página web, que é oficinaeconomicagaliciaxunta.gal, ou ben chamando ao teléfono 981 51 51. Moitísimas gracias por escoitarme. Sin máis, dou paso ao meu compañero, o subdirector de competitividade, e te dou paso xa, Eladio. Gracias. Nada, bueno, bo día a todos. Como comentaba Ángeles, a idea do webinario de hoxe é presentar as axudas de transformación digital da PEM. Entón, para iso vou compartir unha pequena presentación. Vamos alá. Vale. Ok, vamos verlo. Así, vale, perfecto. Bueno, para aqueles que xa teñades presentado solicitudes en anos anteriores, as axudas deste ano, bueno, teñen pouca variación respecto ao do ano anterior, e iremoslo debullando máis ou menos ao longo da presentación. E logo, se xa lle botastes algún ollo e tedes algunha dúbida, pois tentamos respondelas ao final da mesma. Entón, bueno, como vedes nesta transparencia, o presuposto deste ano son 3 millóns de euros, o que suporían aproximadamente 7 millóns e medio, considerando unha intensidade media de axuda do 40%. Como sempre, ou como en anos anteriores, o que se subvenciona son investimentos materiais e inmateriais, equipamento informático, software, etcétera, e colaboracións externas necesarias pois, para levar a cabo o proxecto de digitalización. Estamos falando explícitamente de consultoría. Para o caso de investimentos, no caso de pequenas empresas a intensidade é o 25%, no caso de medianas o 35%, e no caso de consultoría a intensidade que nos permiten os regulamentos europeos é o 50%. Igual que nos últimos anos, dividimos a concorrencia competitiva en 3 tramos en función do investimento dos proxectos. Así temos uns proxectos tipo 1 que son os de menos de 50.000 euros, os proxectos tipo 3 que son de máis de 120.000 euros e os do tipo 2 que cadran no medio cos orzamentos que vedes aí neste cadro. En caso de que non se esgote o orzamento de algún dos tipos, poderase reasignar nos outros tipos. Vale. A execución e xustificación é ata o 30 de xuño do 26
e o prazo de solicitude, bueno, nos próximos días coa antelación suficiente informaremos vos de cando se abre. Entón, a partir de aquí, bueno, queremos desenvolver tres seccións debullando os aspectos principais das axudas, non? Primeiro, esta sección que chamamos Entendendo as axudas, que se trata unha sección un pouco máis conceptual, bueno, para explicar ou para compartir o que se busca con estas axudas e por que pensamos que son actuacións importantes para as empresas. Un pouco dentro das competencias do IGAPE, a súa misión, bueno, o obxectivo, como a maioría das axudas do IGAPE e todas as desta área, é impulsar a competitividade das empresas galegas. E aquí, en concreto, pues, queremos promover eses procesos de digitalización e conectividade un pouco na liña do que establecen os programas operativos FEDER. Entón, neste caso, as actuacións concretas que se busca financiar están orientadas ao incremento da eficiencia operativa, pues, con solucións digitais de ERPs, CRMs, automatización. Bueno, un pouco máis adiante pasaremos a ver que tipo de actuacións concretas se subvencionan. E tamén nos parece interesante ese apoio para incorporar tecnoloxías disruptivas como poden ser blockchain, inteligencia artificial, todo o que análise analítica de datos nas PEMES galegas. E o impacto que se busca, en definitiva, bueno, sí que nos interesa a creación de redes, por iso como veremos máis adiante, subvencionamos proxectos colectivos. Sí que nos importa o incremento da competitividade e sí que queremos reforzar esa capacidade das empresas para que teñan un papel relevante nos mercados globais. Aspectos importantes, bueno, despois compartiremos esta presentación convosco tamén, por iso non vos preocupedes, pero bueno, o que incidindo un pouco máis, non? Competitividade, eficiencia operativa, maior alcance de mercado, adaptacións ás demandas do mercado, estamos ante un mercado cambiante, e fomento da innovación. Xa entrando un pouco, bueno, repetindo o que comentábamos antes, non? A cuantía de axuda, iso non vou repetir, e sí que establecemos un límite de investimento que para os proxectos individuais son 12.000 euros mínimos de investimento e para os colectivos 10.000 por empresa participante. Que vos comentaba antes, tipoloxías de proxectos. Subvencionamos dúas grandes modalidades de proxectos que son os individuais e os colectivos. Bueno, a grandes rasgos, nos proxectos colectivos inténtase mapear a escala o que subvencionamos nos individuais, que nos individuais, como vedes aquí, son 4 caixóns, por unha banda, interfaces digitais para interacción de negocio, tanto con proveedores como con clientes. Baixando xa un pouco máis ERPs e CRMs, ou seja, en xeral, calquera sistema para digitalización de procesos ou para xestión integral da empresa que típicamente veñen supoñendo o 70-80% dos proxectos solicitados ás convocatorias. Xa introducimos o ano pasado axudas á implementación de sistemas de mellora da función logística con un número significativo de proxectos que se presentaron. E, por último, como ese caixón un pouco máis amplo, onde se recollen todas esas tecnoloxías disruptivas, novas ou un pouco máis sofisticadas, pois, bueno, vedes aí inteligencia artificial, aprendizaxe automática, interconexións de elementos físicos e virtuais, Big Data, ciberseguridade, etc. Como vos dicía, nos proxectos colectivos, bueno, tentase mapear, aquí trátase de implantación de sistemas digitais comuns para mellorar as interaccións entre as empresas, sistemas colectivos de inteligencia artificial, aprendizaxe de datos, etc., sistemas de xestión e sistemas de logística.
digamos, uns proxectos cunhas temáticas similares, pero que teñan o seu sentido nun conxunto de empresas, nun colectivo de empresas que poidan utilizar esas ferramentas para comunicarse entre sí ou para que o conxunto de empresas se comunique tanto con proveedores como con usuarios. Vale, unha vez establecido ese marco, digamos, das axudas, entramos na parte de lexibilidade. Que tipo de empresas poden solicitar esta axuda ou a quen vai dirixido? Vale. En xeral, os beneficiarios son pequenas e medianas empresas con personalidade xurídica, non entrarían comunidades de ben nin sociedades civis se non teñen personalidade xurídica, que teñan un centro de traballo en Galicia e que o proxecto se desenvolva nese centro de traballo. Cando falamos de pequenas e medianas empresas, de acordo coa legislación europea, estamos falando de calquera entidade con personalidade xurídica propia que exerza unha actividade económica. Neste caso, pois, poderían ser asociacións, de ser o caso, fundacións, sempre que exerzan unha actividade económica significativa. Despois hai unha serie de sectores nos que os regulamentos europeos que aplican nestas axudas non permiten subvencionar activos materiais e inmateriais, si a parte de consultoría. Eses sectores para os que non podemos financiar adquisición de activos son pesca e agricultura, producción agrícola primaria, aceiro, lignito, carbón, transportes, enerxía e banda larga. Que subvencionamos? Como vos adiantaba ao principio, subvencionamos por unha banda activos materiais e inmateriais, licencias de software, hardware, sempre son activos e, polo tanto, deben estar contabilizados nunha conta contable do grupo 2 e, en xeral, as auditorías de fondos o que nos piden é que todo o que sexa activable sexa subvencionado como activo polo tanto, bueno, tería que ir nunha conta do grupo 2. Despois, subvencionamos consultoría externa de carácter tecnolóxico organizativo, que ao ser gasto pedimos que vaya contabilizado nunha conta do grupo 6, e adicionalmente a eses dous grandes grupos de conceptos subvencionables, subvencionamos gastos de coordinación por parte de organismos intermedios, que isto ten sentido nos proxectos colectivos en todos, que poida haber un organismo intermedio que coordine as distintas empresas que participan na agrupación, ou no caso de proxectos moi complexos, subvencionamos a participación dun Digital Innovation Hub que poida facer labores de apoio a ese proxecto complexo, como, por exemplo, busca de proveedor, ou axuda a buscar proveedores, axuda a plantexar o proxecto, etc. Adicionalmente, para proxectos de máis de 30.000 euros en activo inmaterial ou máis de 45.000 euros no seu conxunto, bueno, pídennos que exixamos un informe de enxeñeiro que acredite que os proxectos son acordes a prezo de mercado e que se corresponden a execución do proxecto se corresponde co que se solicitou. Neses proxectos subvencionamos ese informe de enxeñeiro ao 50% ata un máximo de 1.000 euros. Vale, despois dos conceptos subvencionables, ademais diso, as PEMEs beneficiarias deben achegar como contribución financeira propia un 25% que non pode estar ese 25% financiado con axudas públicas. E o máis importante de todo é que investimentos e gastos non poderán ter comezado antes da presentación da solicitude do IGAPE para garantir o efecto incentivador da axuda que
nos piden dende Europa. Algúnas cuestións a ter en conta que moitas veces se deixan pasar e poden dar lugar ao decaimento da axuda, que non son cuestións técnicas, son cuestións procedimentais. En definitiva, unha pena que unha axuda decaia por estes aspectos. Bueno, gastos subvencionables e ofertas. Vale, para calquera investimento de máis de 15.000 euros, de 15.000 euros ou máis, necesitamos 3 ofertas de diferentes proveedores con carácter previo a contratación en xeral é algo que se solicita documentación que pedimos na solicitude de axuda. Estas 3 ofertas teñen que ter os requisitos que poñemos aí abaixo, o sea, teñen que ser ofertas comparables. É dicir, por poñer un exemplo, se pedimos un coche de gama media, un coche non é subvencionable nesta axuda, pero, bueno, como exemplo váleme, as outras 2 ofertas teñen que ser dun coche de gama media, non me valen unha oferta dun coche de gama media comparada con 2 ofertas dun coche de gama alta. Bueno, o mesmo para os elementos subvencionables nesta axuda. Se estamos pedindo un ERP, non me vale unha oferta dun ERP que non dunhas características moi inferiores ou moi superiores ás da oferta elixida. Despois, non vinculación, os proveedores non poden estar vinculados nin co solicitante nin entre sí. Non nos valería 3 ofertas nas que a oferta principal é dunha empresa e as ofertas alternativas son de 2 empresas filiais. Identificación do ofertante e do destinatario. Bueno, isto é data de emisión. Bueno, información básica dunha oferta. Unha oferta ten que dicir quen ofrece o produto ou o servizo, a quen se lle ofrece e a data na que se fai esa oferta. Adicionalmente, bueno, non serán admisibles ofertas emitidas por proveedores que non teñen capacidade, é dicir, se queredes implantar un ERP, unha oferta dunha zapatería, non a imos aceptar. Nin ofertas que semellen de compracencia, con contido e formato idéntico. A ver, neste punto, hai investimentos que entendemos que son tan específicos, que teñen uns requirimentos tan específicos que as ofertas van ter que ser moi parecidas, e hai outro tipo de investimentos nos que se as ofertas son moi parecidas non o imos poder aceptar. Pero, bueno, isto ao final vai ser sentido común, quero dicir, un ERP, aos proveedores de ERPs, cada un, do seu pai, da súa nai, fan ofertas adaptadas ao produto que ofrecen. Se estamos pedindo un servidor cunha serie de características, pois os servidores van ter todas as mesmas características. Bueno, ao final, sentido común. Facedevos a pregunta a vos mesmos e ides ter a resposta adecuada. Outra cuestión, cumplimento de prazos da Lei 3/2004, prazos de pagamento a proveedores. Bueno, a Lei de Subvencións que se modificou hai un par de anos exixe que para subvencións de importe superior a 30.000 euros as empresas deben cumprir o prazo de pagamentos a proveedores. Entón, o ideal é que vos vexades os investimentos que ides facer, que lle apliquedes a intensidade que corresponde, e se son de máis de 30.000 euros, presentedes. No caso de que poidades presentar conta de perdas e ganancias abreviadas, é suficiente unha certificación suscrita polo órgano de administración. No formulario de solicitude ides ter un modelo de certificación. E no caso de que non poidades presentar conta de perdas e ganancias, pois un certificado de auditor. Se por calquera cuestión hai discrepancia no que vos contempledes, no que vexamos nós, se nos falta esta documentación, imóla pedir en emenda. No anexo 5 da convocatoria podedes ter un pouco máis de detalle no que
nas maneiras de xustificar no caso de que non poidades presentar conta de perdas e ganancias abreviadas, pois pode ser informe de procedimentos acordados ou certificado de auditor tal cual. E xa, bueno, chegando ao final, comentar criterios de avaliación. Vale, bueno, non vou entrar en profundidade porque son bastantes subcriterios, pero comentarvos no formulario de solicitude tamén vos poñemos un modelo de memoria para que vos fagades unha idea de que esperamos que nos presentedes. E os aspectos que consideramos, bueno, valoramos a descripción do proxecto, onde fagades unha análise, defines obxectivos, etc. Valoramos a adecuación do proxecto, é dicir, que o proxecto se adapte ás vosas necesidades e que sexa viable, que sexa acorde coa vosa facturación, é dicir, unha empresa que facture 6.000 euros ao ano queira implantar un proxecto de 600.000 euros, pois vai non ter que xustificar moi ben que ese proxecto é viable cos seus recursos. Tipo de solucións e melloras esperadas, bueno, un pouco dentro do proxecto, que incidencia ten o proxecto na empresa, como mellora a competitividade da empresa, por que se escolleu o proveedor, ou se o proveedor é adecuado para o desenvolvemento do proxecto, ou se houve un proceso de reflexión na escolla do proveedor, amplitude da proposta, grau de madurez, nivel tecnolóxico, etc. Para os proxectos coordinados cun hub cun importe superior a 60.000 euros, hai un plus adicional de 5 puntos. Bueno, adecuación cos investimentos e capacidade económica, pois aquí valoramos que os orzamentos realmente desenvolvan o que ides facer. Valoramos con moi pouca puntuación aqueles orzamentos que definan os ítems como unha liña, é dicir, compra de RP 50.000 euros, bueno, un investimento de 50.000 euros do orzamento esperamos un pouco máis que unha liña que poña a compra de RP. Despois hai aquí outro aspecto que é alcance do proxecto, que isto é únicamente significativo para os proxectos colectivos que teñen un plus de puntuación. El grau de alineación do proxecto con retos e prioridades da RIS3, bueno, na RIS3 tedes identificados distintos retos e distintas prioridades en función do encaixe do voso proxecto. Dentro deses retos e prioridades, pois poderá ter máis ou menos puntos. E, por último, proxecto en Concello Emprendedor. Nesta anualidade, o que baremamos aquí son proxectos que se implanten ou que se desenvolvan nun Concello Emprendedor. E neste link, bueno, tedes unha listaxe de concellos emprendedores. Vale, antes de pasar aos exemplos, quería comentar, bueno, respecto da anualidade anterior, ademais bueno, dentro das tipoloxías de proxecto que citaba antes, no caso de sistemas de mellora da función logística da empresa, aparecen citados, bueno, unha serie de 9 ou 10 subproxectos. Respecto do ano anterior, desa listaxe, eliminamos aqueles proxectos máis relacionados coa circularidade, coa idea de incluílos na convocatoria de axudas a proxectos sociais, ambientais e de gobernanza que será máis adiante ao longo do ano. De todas maneiras, ese tipo de proxectos non tiveron tanta demanda como os proxectos de logística pura e dura, digamos, de mellora logística pura e dura sen impacto ambiental. E, bueno, un pouco para ir rematando, para ilustrar o tipo de proxectos que financiamos nesta convocatoria, pois teño aquí
algúns proxectos, algúns exemplos inventados de proxectos típicos que se presentan a estas solicitudes. Neste caso, estaríamos falando dunha empresa, unha pequena empresa dedicada á fabricación de componentes electrónicos que queren implantar un ERP e os conceptos subvencionables que poden presentar pois, son os investimentos en software e licenzas, parametrización e implantación, porte 40.000 euros, e como é unha pequena empresa ten un 35%, serían 14.000. Vedes que contabilizamos todo como investimento. Neste ano tentamos na convocatoria explicar aquelas cuestións que estamos contemplando como investimento as resultas de auditorías FEDER. Entón, bueno, de acordo coas instruccións do Instituto de Contabilidade, non? Todo relacionado con desenvolvemento de software, todo que sexa maior valor do activo, neste caso parametrización e implantación, deberíamos consideralo activo. Un exemplo máis, digitalización da logística. Bueno, neste caso, pois, unha empresa que fabrica maquinaria pesada, distribúe a clientes finais, quere introducir sistemas de xeolocalización, control en tempo real de vehículos e cargas, etc. Pois neste caso, os conceptos subvencionables, equipo de sensores e xeolocalización, pois ponemos 50.000 euros, desenvolvemento de contratos inteligentes de blockchain 20.000, serían 70.000, como é pequena empresa, bueno, 35%, pois 24.000 e pico. Estou vendo que puxen todos pequena empresa, se fose mediana, a intensidade sería do 25%. Aquí outro exemplo, inteligencia artificial para a predicción da demanda. Bueno, unha empresa do sector agroalimentario. Aquí non entraría primario, tería que haber unha transformación, vale? Primario non nos lo deixa subvencionar Europa nestas convocatorias. E aquí queren un desenvolvemento dun sistema de inteligencia artificial para patróns de compra, demanda, etc. Pois o mesmo. Non? Desenvolvemento do sistema, integración e posta en marcha, 35% por ser pequena empresa, 25% se fose grande, etc. E, bueno, xa para rematar, un proxecto colaborativo de digitalización multiempresa. Aquí falamos dun grupo de 4 premes do téxtil que queren crear unha plataforma compartida para xestión de pedidos, inventarios, etc. Pois, o desenvolvemento da plataforma 120, unha consultoría externa para a coordinación, o que vos comentaba antes, non? Ou un organismo intermedio que coordine o proxecto, que poña as empresas en contacto, que xestione un pouco o que ese deseño do proxecto 6.000 euros. En este caso, bueno, porte 26.000 tal, a parte do desenvolvemento da plataforma, asumindo que todas son medianas empresas, pues sería o 25, consultoría 50, saldo subvención 33, que sería 8.000 e pico por empresa participante. Bueno, aquí estamos asumindo que todas as empresas teñen o mesmo investimento. E, bueno, isto sería pouco o que vos quería contar hoxe. Nada, agora mesmo, pois, póñome a vosa disposición para as axudas que puideran xurdir, a ver se as podemos resolver agora, e senón, bueno, como vos comentaba Andrea, as que non sexamos capaces de resolver agora, pois respondemos vos nun correo a todas as asistentes a este webinar. Moitas grazas, Eladio. Sí que hai algunha pregunta, vou empezar a lelas, pero vou desde o principio. Bueno, hai algunhas persoas que están preguntando se enviaremos o vídeo e a presentación aos asistentes. Sí, enviaremos vos vía mail tanto a grabación como a presentación, vale? Interfaz digital podería ser unha web ou a que se refiren?
Vale, vamos a ver. Unha web plana non é unha interfaz digital. Unha interfaz digital ten que ter unha intelixencia por detrás, ten que facer algo. Ten que facer algunha interacción con clientes ou proveedores. Ten que ser unha ferramenta que permita relacionarse ou ben con clientes ou ben con proveedores ou ben con empresas na mesma posición na cadea de valor. Javier pregunta se estas axudas están relacionadas co kit digital ou co kit consulting. Son incompatibles co kit digital, bueno, con calquera outra axuda en xeral. Calquera investimento que se presente a esta convocatoria non pode ter axudas de ningún outro tipo. Vale, logo hai unha De pregunta todas tamén de maneiras, abundando un pelín máis, en principio as axudas do kit digital, tanto o kit digital como o kit consulting están pensadas para proxectos un pouco máis pequenos. Estas axudas, bueno, a idea é abordar proxectos un pouco máis ambiciosos. Carlos pregunta pola data de inicio do prazo de solicitude. Como xa comentamos ao inicio, o sea, informarase con tempo suficiente nos próximos días. Si ya he sido beneficiario de alguna de estas ayudas, creo que con estas ayudas se refiere al bono das persoas traballadoras autónomas, impacto autónomo. Pode solicitar esta ou son incompatibles? Pódese solicitar sempre que sexa para investimentos distintos. É dicir, se ten algunha axuda para outras cuestións non hai problema, se vai iniciar bueno, se as ten, tendo en conta que estas axudas teñen efecto incentivador, non poden estar feitos os investimentos. Entón, calquera investimento que sexa distinto a outros anteriores polos que se recibisen axudas está contemplado. Pregunta Carlos, pódese considerar consultoría o desenvolvemento dun sistema de interpretación por IA por parte dunha consultora? A ver, como comentaba antes, en xeral, calquera investimento que vai a permanecer na empresa máis dun ano ou calquera adquisición que vai a permanecer na empresa máis dun ano, por teoría contable, debería contabilizarse como activo. Se vai ser un desenvolvemento enteiro dun sistema, en principio é activo. Se vai ser un estudo preliminar, iso sería consultoría. Vale, hai outra pregunta. Bueno, non sei se querías Digo, comentar algo máis. en calquera caso, nós en solicitude revisaremos toda a información achegada e se detectamos algún elemento que estea mal ou que mal definido, que non se corresponda ao seu encadre no que nos consideramos, pois reclasificarémolo. Vale, hai outra pregunta sobre a web, que neste caso preguntan por un e-commerce en interfaz digital, se incluiría nesta axuda. Vale, un e-commerce en principio sí que encaixaría na definición de interface digital. É dicir, sí que é unha interface para realizar operacións entre un proveedor e os seus clientes. Hai outra persoa que pregunta se a creación dunha ferramenta para facturación electrónica para a empresa podería ser obxecto subvencionable. En principio, se trata de digitalizar o proceso de facturación da empresa, encaixaría nese apartado que comentábamos na diapositiva, digitalización de procesos concretos. A ver, outra persoa pregunta se entraría na liña de inteligencia artificial aprendizaxe autónomo ou software de captura de datos en facturas. Se entraría na liña de un software de captura de datos en facturas. A ver, en principio,
podería entrar ou ben por aí ou en digitalización de procesos concretos, non? Porque ao final estás digitalizando un proceso de facturación. O que sí, que creo que non comentei antes, é importante, o que non nos permiten financiar nesta convocatoria son suscripcións a software como servizo, vale? É unha pena porque o mercado está tendendo cara aí, pero a suscripción como servizo é un gasto periódico e non se considera investimento. E o non consideras investimento non entraría. Sara pregunta se xa se solicitou esta axuda en anteriores convocatorias, pero o beneficiario quedou sen lista de espera, pódese volver a solicitar a convocatoria a mesma axuda pola mesma inversión? Sí, sempre que o investimento non estea iniciado, nin haxa un compromiso firme de gasto, non hai problema por reformular a axuda da convocatoria anterior e volver a presentar o mesmo investimento. Outra pregunta di se existe un importe mínimo de gasto para poder acceder á axuda. Sí, como comentábamos na presentación, para proxectos individuais o investimento mínimo son 12.000 euros, para proxectos colectivos 10.000 por empresa participante. Ai, que se me move o chat. Unha pequena empresa, para poder solicitar la ayuda, entiendo que tendríamos que hacer una inversión de 10.000 euros más IVA. Si hacemos una inversión de 5.000 en HWSW, que a verdade é que non sei moi ben que é. Hardware, software debe ser. Claro. 5.000 en consultoría, el importe de la ayuda sería de 35.000. ¿Es posible que se escriba solo una parte, es decir, un menos porcentaje, por ejemplo, solo 100 euros, o es todo o nada? A ver, aquí hai varios temas. Sí. O mínimo no caso dun proxecto individual serían 12.000 euros. E deses 12.000 euros, a parte de investimento está subvencionada, no caso dunha pequena empresa, o 35%, e no caso de consultoría sería o 50%. É dicir, se fosen 6.000 e 6.000, pois serían 3.000 da parte de consultoría e o 35%, que sería 18, 2.100, debe ser máis ou menos, serían 5.100 se calculei aquí rápido. Todo ou nada, o que sí que exiximos é un mínimo de execución do 50%. E o proxecto ten que ser é dicir, se non se executa todo o proxecto, o que se execute ten que ser significativamente parecido ao proxecto inicial. Non valería, por exemplo, ou non sería subvencionable, imaginemos un proxecto que supoña un CRM máis un servidor. Poñamos, o CRM son 5.000 euros e o servidor, ou o CRM son 6.000 e o servidor son 6.000 euros. Ao final, o que invisto é un servidor de 5.000 euros ou un servidor de 7.000 euros. Non sería subvencionable porque o proxecto inicial era un CRM máis un servidor. Estamos eliminando unha parte significativa do proxecto, non é o mesmo proxecto que se levou a cabo. Vale. Entón, sí que admitimos baixas no investimento inicial de un máximo do 50%, sempre que o proxecto executado sexa o mesmo ou moi parecido ao solicitado inicialmente. Pregunta Carmen, si una empresa quiere solicitar más de una línea de ayuda, por ejemplo, 2, ¿debe presentar 2 solicitudes o las 2 pueden ir en la misma solicitud? Se son 2 proxectos distintos, mellor 2 solicitudes. Se é un proxecto que ten 2 patas complementarias, poderían ir na mesma solicitude.
Pregunta Fidel, ¿a qué te refieres con suscripción a un servicio que no entra? ¿Una suscripción mensual a un ERP que esté en el mercado, por ejemplo? Sí, por exemplo, non entraría iso ou suscripción a un software de recursos humanos, por exemplo. Se non se permite a suscripción a SaaS, é necesario un desarrollo interno das ferramentas e os gastos de persoal asociados a este desarrollo é imputable. Se non se permite a A suscripción, suscri- é necesario un desenvolvemento... Vale, nese caso habería que ver o proxecto, pero teóricamente sí que podería ser... A ver, o que non se... imos por pasos. Nesta convocatoria subvenciónase proxectos de digitalización. Dentro dun proxecto de digitalización pois, pode haber distintos investimentos e gastos. O que subvencionamos nos dentro dese proxecto son os investimentos e os gastos de consultoría. Evidentemente, dentro dese proxecto pode haber un gasto periódico, que sexa esa suscripción a software, que non sería subvencionable, e os desenvolvementos previos ou adicionais ou as máquinas que sexan necesarias sí que poderían ser subvencionables. De todas maneiras, Vale. habería que ver o proxecto concreto, vale? Pero, en principio, é posible. Vale, non quedan moitas preguntas, pero estámonos indo un pouco do tempo. Entonces, as que quedan sen responder, pareceche se as resolvemos por escrito e enviámosllas ao correo. Quería retomar unha pregunta que había aquí ao inicio de Javier, que é máis para a Oficina Económica, porque pregunta para unha empresa de varias tendas precisa un sistema de reagrupación de stocks durante a temporada para solucionar as roturas de stock nos puntos de venta e que cada modelo exposto nunha tenda este disponible en todas as tallas. Preciso asesoramento de ferramentas existentes ou de desarrolladores. Pode axudarme a Oficina Económica na procura de solucións? Sí, podes trasladar a túa consulta a través do formulario que vou vos pasar a través do chat. Espera que o busco, que teño aquí un segundiño. Deixo-vos no chat o formulario para que fagades as consultas que necesitedes. Nese caso, necesitas asesoramento para atopar as ferramentas? Sí. Escriba a consulta por aí e aí unha persoa experta nese ámbito porase en contacto contigo, vale, Javier? Bueno, neste caso é para unha ferramenta para o stock, pero pode ser para calquera outro ámbito, xa sexa de innovación, para protexer a innovación dun desarrollo que tedes na vosa empresa ou para unha estrategia que de marketing, por exemplo, que non vos está funcionando todo ben que vos gustaría, pois unha persoa na Oficina Económica hai como un abanico de persoas expertas en moitos ámbitos que vos poden axudar de forma gratuita, vale? Por eso, a través dese enlace que vos puxen no chat, podes facer as vosas consultas.